De verdad que estou nerviosa. Ola, son Esther Estevez e son a do Digo Eu. Tampouco, eu sempre digo que tampouco é que eu non poida facer vida normal cando salgo á rúa, o sea, eu podo facer todo con normalidade. Cando vou pola rúa e se me queda alguén mirando, nunca sei se é porque me está, o sea, sabe quen son ou é porque digo, a ver se teño un moco ou algo que sei mítico, sabes? E logo, das primeiras veces que alguén me coñecía, pois, o sea, guai, porque houve algunha foto ou tal, pero houve unha vez que estaba eu nun centro comercial de compras veme unha señora e díxome "Tú eres a do Digo Eu?" E eu, "Sí!" Sabes? Entón, pasei moi mal porque non sabía que dicirlle porque eu estaba esperando a que me preguntara algo e como non me dixo nada foi como bueno, pois chao. E a partir de entonces dixen, bueno, pois vou aprender o mítico de hola, encantada, bueno, pois queres unha foto, tal, e xa, logo xa que me pregunte xente o que queira, pero non pode ser que eu me quede calada, claro. A falar o que sexa ten que ser pola tele, que igual me está falando alguén con quen fun en clase en infantil, eu non me acordo desa persona, sabes? A ver, eu non estou louca, non vou por aí facendo louco pola rúa, pero agora que, bueno, cando se empeza a sair de todo isto da pandemia e demais, que eu xa o pensei, a min veume todo no confinamento, o sea, foi cando empezou todo a medrar. Non se podía sair de casa, non se podía sair de festa, pero no momento no que chegue un entroido como conocíamos antes ou unha festa destas grandísimas, a ver, xa digo, eu non estou louca, pero a xente vaime ver nun ambiente no que non está acostumada, entonces eso é quizáis o maior medo que teño de, bueno, pois de, ainda así, que a xente, pois eso, eu podo estar de festa, podo facer vida normal, pero sí que me dá un pouco de reparo que a xente non me entenda nese contexto. Ele ou sale nunha serie ou o que sexa, hai xente que non chega a separar a persoa do personaxe. Eu non considero tampouco que sea un personaxe porque realmente eu estou comunicando como Esther na TVG. O que pasa é que sí que hai parte de personaxe porque eu non me dedico a corrixir erros, a estudar a lingua no meu tempo libre, nin nada deso, é sempre un pouco máis exagerado, os xestos, a forma de gravar un vídeo de 10 segundos nos que vou actuar como seguramente non actuaría na vida normal. Pero claro, ao final é iso, eu teño 24 anos e fora do traballo pois fago vida normal, xa digo, non fago nada raro, pero a xente custalle entender iso. Sempre a coña de a rapaza das redes da TVG non atende as súas redes logo fora da tele. Si que é difícil de entender, pero é dicir, eu todo o que fago e todo o que suba ou todo o que non suba é porque me apetece ou non me apetece. Antes de traballar en redes tampouco eu era moito de usar demasiado as redes, quero dicir, pois o mítico de unha foto cos amigos, vas de viaxe, subes unha foto e tal, pero tampouco estaba todo o día bombardeando no Instagram ou o que fora. Cando empecei, planteime se abrir a conta de Instagram e aínda, a día de hoxe, no momento no que estamos grabando esta entrevista non está aberta, en algún momento sempre digo que abrirei, pero nunca chega ese momento. Non sei, non estou activa porque sí que entro polo menos unha vez ao día en todas as redes para ver, para enterarme do mundo, da vida, da xente e demais, pero non me apetece publicar constantemente cousas. Cando fago, pois é porque realmente sí que me está apetecendo. Que sei o que hai detrás dunha conta potente na que se suban fotos ou demais. Instagram, como é máis que nada de fotos, pois dame medo a quizás, tampouco me vai vir unha avalancha, pero igual non estou preparada para certos comentarios, ou eu deixo entrar a xente na miña vida máis privada. Quizás se abro a conta só sería un perfil máis profesional, máis de, pois, vou gravar ou fun a tal sitio ou tal, pero non estou preparada para eso, creo, de momento. Tamén hai outra cousa que parece que eu, aí tamén é onde está un pouco a parte do personaxe, que parece que a min que me dá todo igual, que son super chicharachera, que viva la vida, pero bueno, eu, pois eso, son unha rapaza de 24 anos, cos medos que podo ter con 24 anos, home, non teño baixa autoestima, pero sí que podo ter medos que non transmito en unha cámara. Nunca, xamais pensei que eu iba a estar agora mesmo facendo todo o que estou facendo e que nunca se me pasaría por a cabeza, incluso cando entrei na tele e incluso cando todo estaba indo xa ao meu favor, nunca pensei que iba a estar facendo o que estou facendo. Gravar un TikTok arrastrándome polo chavo, o sea, que na miña vida pensei que iba a estar facendo isto, e que iba a estar pasando as cousas que me pasan, das oportunidades de ir a especiais de programas, de
todo, é que todo o que me está pasando é super bonito, sobre todo é algo que o traballo gústame, porque moitas veces a xente ten éxito, pero igual non lles acaba de gustar ese éxito ou ese traballo, pero no meu caso eu disfruto un montón.